Boas, benvidos e benvidas a Palabras Binarias, Informática para Lingüistas. Recórdovos que aquí podedes estar informados sobre diferentes cuestións relacionadas coa lingüística computacional, a lingüística de corpus, a informática xeral e a inteligencia artificial. Hoxe imos falar sobre como construir un corpus. A priori pode parecervos unha cuestión moi sinxela, seguramente algúns de vos participastes no desenvolvemento ou da construción de algún corpus, pero non é tan sinxelo como pode parecer. Despois de traballar colaborando en moitos proxectos de construción de corpus, detectamos dous problemas que aparecen en algúns destes proxectos. O primeiro deles é que se o sistema de traballo ven implantado desde fai moitos anos e non se actualizou. Vale? Normalmente nestes proxectos están utilizando ferramentas obsoletas, moitas veces se limitan as capacidades de representación do que queremos representar nos nosos documentos, utilizamos tecnoloxía antiga, etc., e fai que o resultado da construción do corpus non é o máis axeitado. Outro dos problemas que soemos ver é de grupos que proxectos nos que se empeza a traballar directamente construindo documentos en Word ou que sexa para ir traballando e logo xa veremos máis adiante como facemos o traballo correcto de construción dun corpus. Ben, neste vídeo o que vamos facer é ver un pouco que fases están involucradas na construción dun corpus e podedes velo como unha guía xeral a cousas a ter en conta a hora de construir un corpus. Ben, podedes ver aí unha proposta de fases de construción dun corpus. Vale? Definición da metodoloxía de traballo, construción da metodoloxía, comprobación de que a nosa metodoloxía funciona correctamente, planificación de cando vamos que documentos vamos a traballar en que momento e finalmente o desenvolvemento que é a construción ou a creación ou a elaboración dos materiais do noso corpus. Ben, na fase de definición da metodoloxía debemos ter en conta obxectivos do corpus, tipo de corpus que queremos. Recórdovos que temos un artigo en Palabras Binarias falando xusto sobre este tema, sobre tipos de corpus, que tipos de documentos vamos a incorporar no noso corpus, estamos interesados en material escrito, en material oral. Se é material oral, como vamos a recopilar ese material oral ou xa está recopilado. Un tema importante que sería conveniente ter en conta xa ao comezo é como está o tema dos dereitos sobre os materiais que queremos empregar, vale? Para evitarnos sorpresas despois cando que iramos facer unha explotación do noso corpus. Que estándar de representación vamos a usar? Que vamos a usar documentos de texto, documentos XML, os documentos vai ser unha aplicación que xa mete todo nunha base de datos. Temos que definir que estrutura van ter os nosos documentos e para definir esa estrutura a veces é importante ter en conta que tipo de explotación vamos a facer, dos nosos corpus, que tipo de busca, por exemplo, que queremos un corpus onde queremos que se poida buscar nos nosos documentos toponimia, pois igual resulta relevante ter marcados os topónimos dos documentos que estamos incorporando no corpus. É un exemplo, vale? E tamén é importante definir que etapas do procesamento van a pasar os diferentes documentos para entrar no corpus. É dicir, nós vamos a partir dunhas fontes documentais e vamos a traballar esas fontes documentais ata xerar un documento do noso corpus. Ben, pois todo o que imos facendo sobre o documento original ata chegar ao documento definitivo son as etapas ou fases de procesamento documental, que debe ser definido tamén na metodoloxía. Ben, unha vez temos definida a metodoloxía, temos que construíla. Que é isto de construir a metodoloxía? Pois é construir todos os elementos necesarios para levar a cabo as tarefas definidas na metodoloxía. Por exemplo, xa decidimos que estrutura van ter os documentos. Imaginadevos que os documentos van a estar en formato XML. Pois na construción da metodoloxía definimos
o XML que vai a recoller os documentos, ou definimos a DTD ou o esquema XML que define a estrutura destes documentos. Podemos tamén, na construción, temos que ver pois, que editor se vai a usar para editar os documentos. Incluso tamén podemos pensar en ir xa empezando a definir un protocolo de como van ser de que tarefas se van facer transformando os documentos para que estes pasen a formar parte do corpus. Tamén temos que ver que os documentos somos quen de obtelos, vale? Imaginadevos que queremos facer un corpus de uns documentos que están no Vaticano. Temos acceso? Pois na construcción da metodoloxía temos que validar que podemos acceder a eses documentos. Se en algunha fase entra en xogo algún script de transformación automático, pois o equipo informático que este colaborando na construción deste corpus debe desarrollar eses scripts aquí na construción. Vale. Que máis? Recursos económicos e humanos. Temos os recursos económicos e humanos necesarios para levar a cabo a construción do proxecto? Sí, no, ou sí, pero en estas condicións, pois hai que recollelo aí na construción, telo en conta. Sobre almacenamento, onde vamos a almacenar os documentos? Como se vai a traballar? Temos un repositorio centralizado, cada un leva uns poucos documentos para casa, como se suele decir, e se traballa de andar por casa, ou temos un sistema un pouco máis ordenado, cunha nube, onde varias persoas poden acceder poden modificar un mismo documento a vez ou non, etc. Vale? Entón, na construción da metodoloxía, o que facemos é validar que o que puxemos na definición da metodoloxía podemos leválo a cabo. Ben, despois ven a fase de comprobación. Que facemos na fase de comprobación? Pois levar á práctica a metodoloxía para algúns documentos. Collemos un documento, dous documentos ou un de cada tipo e comprobamos que todo o que fixemos na definición e na construción se pode levar a cabo e, ademais, o comprobamos con un documento concreto. Vale? O que facemos é coller un documento ou varios ou uns pouquiños de cada tipo e procesamos eses documentos seguindo os criterios que determinamos na definición e na construción. Vale? Isto que nos vai permitir é detectar problemas, a mellor na definición da metodoloxía dixemos que íbamos facer unha cousa, pero vemos que na práctica non se pode facer así, que hai que cambiálo, nos permite reaxustar todo o que definimos e construímos na metodoloxía e adaptalo antes de empezar coa fase de desenvolvemento, porque non hai nada peor que ir moi rapidamente á fase de desenvolvemento. Vale? Por que? Pois porque canto máis tarde atopemos problemas na estrutura dos documentos, na algunha fase que definimos de construción, da etapa de construción, etc., canto máis tarde detectemos eses problemas, máis custoso vai ser corrixilos, vale? Pois porque a mellor xa temos documentos procesados dunha maneira e hai que ao mellor volver sobre documentos que xa estaban procesados, etc. Por eso a fase de comprobación é moi importante. E logo ven a planificación, que é como vamos a levar a cabo, que se asignan documentos a persoas e a tempos. Tal persona vai a traballar nestes documentos, nestes outros, en esta época, etc. E finalmente o desenvolvemento, que é xa cando as persoas empezan a aplicar a metodoloxía de traballo á construción dos documentos que se lle foron asignados. De acordo? Insisto, aínda que isto é unha roda que vai do principio ao final, pódese volver atrás para corrixir cousas que non nos percatamos. Canto antes detectemos esas cousas que hai que corrixir, moito mellor. Canto máis adiante, canto máis avanzado este proxecto, se detectamos un erro nese momento, vai ser moito máis custoso, vale? Porque seguramente haxe que cambiar cousas de outros documentos ou máis complexas de solucionar. Ben, na fase de definición,
había unha parte importante que era o procesamento dos documentos, vale? O que vos decía, que modificacións hai que facer nos documentos ou que etapas teñen que pasar os documentos ata que forman parte do corpus. E aquí facemos unha proposta de fases polas que deben pasar os documentos. Temos aí, por exemplo, a fase de adquisición. A fase de adquisición consiste en descargar ou coller os documentos para poder traballar con eles. Consiste en ter unha versión digital do documento. Vale? Que é un PDF que temos que descargar de un sitio, descargámoslo. Que é un xornal ou un documento que hai que descargar en HTML, descargalo. Que está físicamente nun sitio e hai que escanealo, pois se escanea. O resultado da fase de adquisición é unha primeira versión digital do documento, de acordo? Coa que empezar a traballar. Este formato, resultado da adquisición, normalmente non é tratable automáticamente, vale? Se temos un escaneado en imaxes, eso é moi difícil de tratar automáticamente. Incluso un PDF ou incluso un Word que está pensado para visualizar de maneira bonita un documento, non está pensado para tratalo automáticamente. Entón, que facemos? Normalmente a nós nos gusta incluir unha fase de estruturación donde, a partir dese primer formato digital, conseguir convertelo a un formato que poida ser manexable. Podería ser o formato definitivo que traballamos no corpus? Sí, podría ser. Podría ser xa un XML. Pero ás veces é cómodo pasar por un formato intermedio, vale? En algúns dos proxectos nos que traballamos pasamos por un formato intermedio de tal maneira que minimizamos un pouco o esforzo que ten que facer a parte técnica co esforzo que ten que facer a parte lingüística. Hai que chegar aí a un equilibrio para que non se descompense moito eso. E a veces meter unha fase de estruturación facilita o traballo do lingüista, vale? Para non tratar directamente xa co formato definitivo. Un exemplo da estruturación, imaginadvos que queredes procesar un xornal de internet que descargades, por exemplo, en PDF. Ben, pois un exemplo de estruturación sería estruturar, o sea, ir collendo o texto dese PDF e ir metendo cada noticia nun ficheiro de texto, noticia 1, noticia 2, noticia 3, nun ficheiro de texto e metelos dentro dunha carpeta. Nunha carpeta que se chame como o nome do xornal e a data e o día a data do xornal. Que queremos considerar as seccións? Pois poderíamos ter dentro da carpeta do xornal unha carpeta con cada unha das seccións e logo as noticias co texto da noticia. De acordo? Desta maneira, o resultado da fase de estruturación neste exemplo serían unha carpeta donde dentro desa carpeta para cada xornal hai as seccións que ten ese xornal e dentro desas seccións as noticias. Vale? Isto que vantaxe ten? Que vantaxe ten? Pois que un script informático pode xa coller esta información e crear o que sexa o formato definitivo co que empezar a traballar. Formato definitivo dos ficheiros do noso corpus. De acordo? Entonces, na fase de conversión ten que haber uns scripts que collan os documentos nesa estrutura de estruturación e convertelos xa, imaginadevos que é XML, o formato que estamos usando nos nosos corpos, que é un pouco máis extendido no día de hoxe, que é o que se suele utilizar. Bueno, pois eses scripts construen un XML. Que pasa? Que este XML non está xa perfecto para incluir no corpus. Hai cousas que non se marcaron na estruturación, que se decidiron non marcar aí, ou cousas que non poden facer os scripts automáticos coa información que puxemos na fase de estruturación, e esa parte manual de revisión ou de completar o documento é a fase de revisión, vale? Que é outra vez un traballo manual donde aí xa se traballa co formato definitivo dos documentos, vale? Se é un XML, pois será un XML. Se se traballa contra unha base de datos, pois a mellor na conversión xa meten o documento na base de datos e logo se manipula coa ferramenta que haxa para a conexión coa base de datos, etc. Vale? Entón, na revisión se revisan e se completan as cousas, logo ven unha fase de validación que a veces é tan simple como
ver que ese XML valida o esquema ou a DTD que ten asociada, pero en moitas ocasións hai scripts de validación ou é recomendable facer scripts de validación que valida pois múltiples cousas, vale? Que están todos os campos, que os campos teñen valores correctos, etcétera, etcétera, vale? E unha vez se valida, pois se inclúe no corpus, que o único que hai que facer é meter o ficheiro no repositorio que digamos onde teñen que estar os ficheiros definitivos, de acordo? E se inclúen no corpus. Bueno, vedes aí que é unha proposta en 6 fases de traballo, algunhas fases poden estar, outras, quero dicir, poden non estar, simplificar o proceso, pero intentamos ser un pouco exhaustivos nesta proposta. E con isto temos as fases de conversión listas de como un documento, desde que o collemos hasta que pertence ao corpus, se vai procesando. O tema da explotación xa é outro tema diferente que non vamos a tratar nesta presentación, que sería coller os documentos que están na inclusión e, bueno, procesalos e construir un sistema de búsquedas ou que sexa. Pero neste vídeo é simplemente enfocado no tema de como construir un corpus. Ben, recórdovos que, bueno, se necesitades axuda ou asesoramento ou calquera cousa, en NLP Go estamos aquí para axudarvos. Tamén podedes pedirnos orzamentos se credes que necesitades apoio potente, pero, bueno, se tedes calquera dúbida ou calquera cousa, estamos aí para o que necesitedes. E despois, dicirvos que, bueno, que se vos gustou o vídeo e queredes que, bueno, primeiro, se tedes dúbidas, podedes, a través do formulario de contacto que hai debaixo do vídeo en palabras binarias, ou incluso nos comentarios de YouTube, se queredes que sexan privados, mellor a través do formulario, se queredes que sexan públicos a través dos propios comentarios de YouTube, podedes dicirnos se non quedou claro ou se tedes dúbidas sobre o que acabo de comentar, ou incluso se queredes que explique algo polo miúdo, algunha parte, desglosa máis isto, pois mo podedes poñer por aí, nós tomamos nota e o mellor pois podemos facer un vídeo ou contestarvos directamente ou o que sexa, de acordo? Ben, pois isto é todo polo vídeo de hoxe, espero que vos gustara e nos vemos na próxima entrega. Ata logo!